A mesa de debate vai na moderar Laura Pato. Laura é arquitecta e exerce a profesión nunha oficina do sector da moda. Ademais, combina este traballo cunha práctica artística e crítica nas redes centrada na situación habitacional contemporánea. Nada, agradecerte a predisposición a participar e felicitarte polo traballo en redes, que é moi importante. Participan na mesa Emma Martínez de la Fuente, presidenta da Galín, Asociación Galega Inmobiliarias, Daniel González Pérez, de Xuntanza pola Vivenda de Compostela, Andrés López Blanco, da Plataforma Galega Vivenda Xa, e André Quintiá Pastrana, investigador do USC especializado en Dereito a Vivenda. Bueno, pois vamos alá. Bueno, pois si agora asistimos a unha charla increíble dende a atalaya do coñecemento, eu veño dende o barro totalmente das redes sociais. E, bueno, é verdade que son arquitecta de formación e eu emprego isto bastante como para ter certa credibilidade, pero, bueno, a realidade é que teño un traballo normal de oficina que non ten nada que ver nin ca arquitectura, nin ca vivenda, si co deseño, pero, bueno, a verdade é que me fixen coñecida últimamente por, aparte de compartir ilustracións en Instagram, pois dunha experiencia personal, isto explícovolo porque entendo que, bueno, a ver a quen moita xente que non me coñeza, dunha experiencia personal de buscar pisos, pois empecé a publicar reels, os vídeos cortiños de Instagram, a modo crítica de pisos, e isto, pois, bueno, fai que salga de vez en cuando en medios con este tipo de titulares, la influencer, que xa me vais a como al barro completamente, gallega, la que teme idealista. Trouxen este titular porque me gustou moito, ojalá fora verdade, pero bueno, e é para presentarvos un pouco o que fago eu, que ao final é levar dunha maneira crítica, sarcástica, con humor, a redes sociais, o sea, a xente, a cidadanía, o tema da vivenda. E, bueno, me gustaríame dividir o que vai ser o debate da mesa, que é así como bastante xeral, en 4 bloques, empezando por un bloque como xeral da situación actual, que me gusta ilustralo con o fotograma desta serie que é The Architect, que está en Filming, e que é como unha distopía que está, creo que, posicionada 10 anos no futuro e trata dunha arquitecta que ten un traballo supostamente ben remunerado en Oslo, unha cidade supostamente guai para vivir, nos Dacas, pero que se atopa con que só se pode permitir vivir nun garaxe. E, bueno, vai a consistir cada bloque en unha serie de titulares que me chaman a atención e despois un par de preguntas que creo que nos poden xenerar debate. Entonces, pasamos. Esta de Infolibre, la desigualdad empieza por la vivienda. Solo un 14% de los no propietarios ve probable comprar unha casa. Mercar ou alugar, o custo do arrendamento supera xa as cotas das hipotecas en Galicia. Bueno, moitos destes temas xa os tratou Javier antes, pero creo que nos van a servir para ver un punto de vista moi diferente. Pasa, porfa. Baleares tiene más jóvenes en riesgo de pobreza que emancipados, solo el 15,3% puede irse de casa. Esto vino no verán y me quedé en plan, wow, a ver, de verdad que dependendo de como tomes os datos e como fagas o titular, pode ser máis ou menos escandaloso, pero este tocoume moi de cerca. Pasa. Bueno, esta frase desta semana de Gabriel Rufián, que bueno, xa sei que vende un partido que pica un pouco, pero bueno, si el pan hubiera subido lo mismo que la vivienda, una barra costaría hoy día 13 euros. Y tamén que falaba Javier, la compra de viviendas al contado marca récords en el arranque de año. O sea, as hipotecas están baixando, entonces quen está comprando esta vivenda? E pasamos ás preguntas. Quen está comprando entonces a mirande parte das vivendas? Que nos poderás respostar tú, máis ou menos desde o teu punto de vista, e tamén que sensación te de esos demais. Bueno, buenos días a todos. Yo vengo de parte de Agalín, que somos Asociación Galega de Inmobiliarias, y no vengo a representar a todas las inmobiliarias. Nosotros somos agentes inmobiliarios y trabajamos también una cosa que me gustó mucho que dijo Javier Burón, ¿no? En cuanto a lo de buscar las soluciones, ¿no? Y ser útil a la gente. Pues nosotros queremos ser útiles a la gente, porque si no somos útiles, nuestro servicio tampoco sirve para nada. Nosotros no somos los grandes propietarios, somos los que intermediamos entre la gente que tiene la propiedad y realmente
todos los que necesitamos una vivienda, tanto en compra un poco como en alquiler, ¿no? Y que ser útiles a la gente y estar al lado de ellos es lo que nosotros queremos. Muchas veces también se nos criminaliza, ¿no? Porque que si los precios suben por nuestra culpa y un montón de cosas. Y bueno, si estamos aquí hoy es porque realmente estamos en ese punto, quizá no todos, porque en todos los sectores hay mucha gente que opina de diferente manera, pero yo puedo dar la cara por todos nuestros asociados, que cumplimos un código ético y que queremos también estar cerca de la gente. Y en cuanto a, un poco como inicio, ¿no? En cuanto a la pregunta de que quién está comprando parte de las viviendas, sí es verdad que muchas de las viviendas las están comprando quizá pequeños inversores, es decir, aquí en Galicia no están entrando grandes fondos de inversión que estén comprando ni que quieran esa parte de la especulación. Es verdad que aquí tenemos mucho emigrante retornado, que igual viene, y sus ahorros, es verdad que muchas veces tenemos esa idea, ¿no? de que bueno, pues los ahorros en el banco pues, se pierden y que igual vamos a comprar una vivienda. Realmente, aunque muchas veces también se criminaliza este actor, es un actor necesario en el mercado de la vivienda, porque como decía Javier antes, es decir, la vivienda está en manos de la propiedad privada. Y os diré que mucha de esa gente que compra, para poner en el mercado del alquiler lo necesitamos. Es decir, realmente necesitamos esa gente que igual compra y pone en el mercado del alquiler, que habrá que ver que esas viviendas estén a un precio al que, pues bueno, no digo sea lo más accesible posible, ¿no? Pero realmente nosotros aquí en Galicia sí es verdad que ya tenemos un porcentaje de compra de extranjeros que no llega ni allá al 10%, es decir, que la compra de extranjeros que en otras comunidades autónomas sí está en porcentajes mucho más altos, aquí no está, pero sí es verdad que muchas veces compra la gente que va a poner el mercado, o sea, el inversor que compra para poner en el mercado del alquiler, ¿no? Ahí es donde también nosotros, como agencias inmobiliarias, pues siempre intentamos también que esté en las zonas ya ahora de mercado residencial tensionado, pues el dar un buen asesoramiento y que cumpla esos requisitos. Y que los contratos, que por supuesto no sean infraviviendas como las que critica tanto Laura con tanta razón, me refiero, porque hay cada cosa por ahí anunciada que vaya por Dios, y que los contratos sean acordes, por supuesto, a la ley. Y ahí es en el punto en el que estamos nosotros. Luego, si es verdad, ahí es donde la gente que compra con efectivo, me refiero, sin pedir financiación, pues muchas veces sí que son esos pequeños propietarios que no tanto grandes tenedores. Aquí, en Galicia, lo que nosotros vemos en el día a día, ¿no? Y no sé si con respecto a la segunda pregunta... Sí. Suscribo lo que comenta la compañera de Galín, que en muchos lugares de España, y en Galicia seguro que es más o menos lo habitual, que el comprador de vivienda es local, es clase media acomodada, en muchas ocasiones no tienen su patrimonio inmobiliario organizado a través de una empresa, aunque también hay families office locales, ¿eh? Pero quiero poner de relieve que el mayor fondo de inversión inmobiliario de España es gallego. Es propiedad de Amancio y es Ponte Gadea. Otra cosa es dónde invierte y en qué. No voy a criticar en qué invierte, porque seguramente un portafolio tan grande tiene que hacer inversiones a nivel global y de todo tipo. Pero bueno, además de edificios de oficinas súper exclusivos en ciudades prime del mundo, yo creo que no pasaría nada, es más, aportaría mucho por el papel de liderazgo social que tiene esta persona. Esta otra es que estén en situaciones parecidas, que una parte de su portafolio sea vivienda asequible, sea alquiler asequible, a largo plazo, tranquilo, para obtener retornos bajos. ¿Hay inversiones alternativas mejores? Claro que sí. Pero esto yo creo que le añade un plusvalor a esa cartera porque hay una parte más tranquila y le añade un plusvalor al país. Le añadiría cosas a Galicia y le podría añadir cosas a España. Insisto, suscribiendo al 100% que lo que comenta la compañera de Galín, que en muchos lugares de España y en Galicia seguro, la mayor parte de los compradores es boomer buffet bienestante y que compran una o poco más que una. Pero a la vez también se da esta paradoja, que el mayor fondo de inversión inmobiliario de toda España es gallego. Gracias, Javier. Queredes decir? Vale, perfecto. Sí, eu neste tema quería intervir porque é certo que a maioría da propiedade non é de grandes fondos. Se fora así sería moi fácil de ter un discurso e unha acción
onde todos estivéramos contra un gran inimigo, e non é así, está repartido. Pero tamén hai que dicir que esta xente boomer se beneficia dunha dinámica global, porque ao final a vivenda está cara en Sydney, en Buenos Aires, en Nova York, e ainda que esa dinámica é global, aquí non haxa eses grandes fondos, os pequenos inversores se benefician desa dinámica, non? De que os prezos suben, porque como a vivenda é un capital refuxio, claro, pero é iso que hai que romper, que a vivenda non sexa un capital refuxio de, pois, como cada vez o capital nos extrai máis renda, máis plusvalía aos traballadores, que ainda por riba empreguen ese excedente de capital para poñelo en vivenda, porque, bueno, ciclos financeiros de cando está moi alta a bolsa, pois o quitan daí e o metemos en vivenda, e que eso afecte a xente normal, eso que non pode ser. Que é o complicado desto? Que como se queremos actuar sobre esa dinámica, isto vai afectar aos nosos avós, aos nosos tío-avós, a xente así, é complicado facer un discurso, unha acción política, pero hai que facela. Eu escoitando a Javier e lendo o seu libro, por un lado, transmite paz porque ves que hai un plan, ves que alguén pensou cousas que se poden facer, pero logo tamén che ven o desacougo de dicir e o vai facer o Partido Popular de Galicia? Non, porque non teñen, o sea, a súa política de ti vai facendo, e que ves que hai que facer tantas cousas durante un tempo tan prolongado, e ves que quen ten os mandos non está pola labor. Entón, falando de modelo, hai modelos se se quere facer, non? E non é só vivenda, ten que ver coa ordenación do territorio, da mobilidade, son moitas cousas xuntas, e a isto quería chegar que, bueno, esta xente que pequenos inversores fan falta, pero non vai vir deles un exercicio de autocrítica ético, de dicir, bueno, imos nós, non, eso non o vai facer. Eu, se teño unha vivenda e a teño que vender, a vendería a un prezo de mercado, porque o mercado tamén opera para min. Se eu teño unha vivenda e quero ir a outra, pois terei que vendela para mercar outra que tamén está en mercado. Entón, individualmente, de actos individuais non vai vir a solución. Ten que haber unha administración pública que faga vivenda pública, que ao final era a reflexión que quería facer, que ten que haber vivenda pública. Moitas gracias. Pois, sí, por suposto. Non sei se podo intervir un segundiño. Por dar tamén unha resposta dende o barro, me gustou moito a expresión. Claro, a xuntanza pola vivenda levamos pouquiño tempo aquí en Compostela, 2 aniños e algo máis, se non me equivoco. Intentamos nutrirnos das experiencias de outras entidades, de outras cidades do país e do resto de España, pero temos algo de recoñecemento de como está o panorama en concreto en Compostela, que creemos que, como comentades, é algo bastante repetido. En canto a pregunta de se seguimos sendo un país de pequenos propietarios, dende logo, o que se sigue vendo no día a día, os que teñen os protagonismos na habitabilidade das cidades, nas dinámicas urbanas, e moitas veces tamén rurais, nos prezos, no establecemento e no crecemento dos prezos, son os pequenos propietarios, eses caseiros e caseiras que teñen 2, 3, 4 propiedades e que alugan. E xuntado con isto, o que quería achegar era que dende a nosa parte, as persoas que veñen a nós solicitando determinado tipo de axudas, determinado tipo de apoio, que é o que podemos aportar por agora, apoio a estas compañeiras, cando se atopan nunha situación complicada, non son todas da mocidade ou da xeración milenio ou da xeración Z. Atopamos moitas veces persoas maiores ou persoas en risco de marxinación, tanto polas súas discapacidades ou de novo pola súa idade, que foron abandonadas polo sistema. E que tamén lle dou as grazas a Javier por ese termo de boomer wafer, que mo guardo, vou usar moito, non o coñecía. Moitas veces esquecemos que os boomers, que as xeracións maiores, sí que é certo que, en termos xenéricos, concentran gran parte da riqueza, porque se nutriron desa bonanza neste estado. Pero que tamén houve persoas que fracasaron nesa xeración. Tamén houve persoas que non conseguiron comprar esas 2, 3, 4 vivendas cando puideron, que non se podían permitir porque se centraron na súa familia ou os seus ingresos non o permitían. E esos son as persoas que agora moitas veces recurren a nós,
Porque nós como mocidade somos unha pequena maioría dentro da organización, pero o noso público non está sendo maioritariamente ese, sorprendentemente. Son familias, e normalmente familias de persoas maiores que a xeración millennial. Eu quería chegar a esta reflexión. Moitas gracias. Algo pola túa parte? Bueno, eu son Andrei, para que non me coñeza, investigador en Dereito de aquí da casa. Como xurista teño o pecado, bueno, de ser xurista en primeiro lugar. En segundo lugar, que estamos un pouco máis desconectados dos datos, o sea, bueno, non desconectados de todo, pero digamos que chegamos un pouco despois. Economistas, arquitectos e demais cheganse cadra primeiro. Entón, tampouco sabería eu responder mellor do que se fixo aquí a pregunta de quen está comprando vivenda. Penso que se cadra tampouco é a pregunta que máis nos poda interesar para responder os problemas que temos, porque, desde logo, pues, como se estaba apuntando, eu sí que teño entendido que a compra, pues, que se de nacional, estranxeiro, etc., tampouco é tan relevante, especialmente no caso concreto galego. Pero sí que, o mellor, podo achegarme a aproximarme un pouco máis a segunda pregunta, que conexión con isto. Seguimos sendo un país de propietarios? Creo que sí. Do que sí que sei, ou que sí que me aproximei un pouco é as políticas públicas de vivenda, e eu creo que nos últimos anos estuveronse facendo cousas moi interesantes. Javier é un exemplo perfecto disto, en Cataluña, en Navarra, en País Vasco, algúns exemplos puntuales, durante algún tempo en Valencia, mellor fixose un pouco de palanca, cambiando un pouco este modelo, pero efectivamente as cousas siguen máis ou menos como se deseñaron nos últimos 40, 50 anos, incluso máis para atrás, e mentres non se vayan a cambiar, mentres as regras do xogo non cambien, vamos a seguir sendo un país de propietarios, porque ao final tanto o marco normativo, as regras do xogo que nos permiten, pues, xogar a este deporte da compra de vivenda, como, pues, as políticas que impulsan e incentivan determinadas prácticas, van a seguir favorecendo ao final o uso da vivenda como un investimento máis que como, pues, un fogar ou como un espazo de vivencia. Na medida en que ese marco siga así, e sigue sendo así, pois lóxicamente seguiremos sendo un gran país de propietarios, non fai falta máis que mirar os datos no marco comparado. Creo que falaba Javier agora a nivel estatal un 75%, en Galicia estamos sempre moi por encima do nivel estatal. Non coñezo o dato actualizado, pero en algún punto chegamos a estar casi 10 puntos por encima na taxa de propiedade sobre alugueiro, que moitas veces se presenta como unha dicotomía a propiedade e alugueiro. Gustoume moito como Javier veu a traer que se trata dunha cuestión máis complexa e que frente a esta tradición propietarista tamén existen moitas outras alternativas e moitas formas de tenza intermedias que non son necesariamente o alugueiro privado, non? Moi ben, moitas gracias. Si, a mí tamén me deu moita paz a charla de Javier, porque como que fala de afastarse un pouco dos extremos, que a mí é verdad que me aferro moito aos extremos e a veces peco deso, pero gústame creer un pouco nun diálogo. Se pasas á seguinte pregunta, esta é unha pregunta que, bueno, nace dunha sensación que teño eu. O sistema nos convenceu de que a vivenda é o único investimento seguro, o rentismo popular, pequenos propietarios que reproducen lóxicas especulativas. Isto digo porque, polo menos no meu entorno, teño varios círculos de amizades e sempre hai o comentario como que te animan a que mercar unha vivenda é como algo seguro, non? Tú nunca tiveches a necesidade nin a mentalidade de tiburón como para especular con nada, nin co ouro, pero resulta que comprar unha vivenda está ben. Se a compras e non resulta que non vas a vivir aí, nunca vas a perder cartos porque a podes alugar, poñela en Airbnb. É como que vexo isto moi presente en xente como que nunca quiso especular con nada, como que se plantexa esta opción. Que pensades de isto? Hombre, yo creo que sí que es verdad que aquí en Galicia, pero en general, ¿no? que se ve un valor seguro el tema de comprar una vivienda. Es verdad que la mayoría de la gente que compra una vivienda, la rentabilidad que realmente sacan en el momento en el que la ponen a alquiler no son unas rentabilidades muy, muy altas. Por lo tanto, hablar del tema de que compran para especular, quizá a mí no me gusta, porque mucha de esta gente realmente lo pone en el mercado del alquiler e igual saca un 4% anual generalmente, que lo dan muchos, o sea, que está claro que el dinero en la cuenta no te lo da, pero que hay muchas maneras de sacar más rentabilidad. Me refiero que el interés cuando alguien quiere comprar una vivienda no es una rentabilidad alta, es más, pues bueno, ese valor seguro de que sabes que pues el dinero en la cuenta se acaba como consumiendo solo, ¿no? y que realmente sacan una buena
una buena rentabilidad. Por eso a mí no me gusta el que se hable de que la gente que compra para poner en el mercado del alquiler son especuladores, porque la mayoría de la gente lo único que busca es tener un buen inquilino que le pague y que dure mucho tiempo. De hecho, estamos viendo nosotros que cuando ahora hay algún propietario que se finaliza el contrato de alquiler, muchas veces dicen que continuarlo porque no quieren correr el riesgo de un nuevo inquilino y volver a ver si es alguien de fiar y que le vaya a pagar y que le vaya a cuidar el piso, pero que la mayoría de esos pequeños propietarios, que son en realidad los que tienen la gran mayoría de los alquileres, lo único que quieren es que alguien esté dentro de su vivienda y se la pague. Y las rentabilidades no son tan altas como para pensar que es un mercado de especuladores. Es decir, la mayoría de esos pequeños propietarios, el rendimiento que les sacan puede ser ese 4% anual. Por eso también me gustaba mucho el planteamiento, ¿no?, de Javier, de esa conexión público-privada en la que hay en muchos otros países europeos, en los que igual, hombre, esto es muy difícil que se haga a nivel particular, de un piso a piso, ¿no?, pero de que tú le puedas dejar tu vivienda a la administración, indudablemente a cambio de un dinero, y que la administración la haga un alquiler seguro, porque en el fondo lo que quiere la gente es tener su propiedad y cobrar a fin de mes y no tener problemas. Por eso muchas veces siempre lo que pedimos desde nuestro sector para darle voz un poco a esos pequeños propietarios es la seguridad jurídica. Los propietarios lo único que quieren es que se les pague. No quieren más y no quieren unas grandes rentabilidades. Parece que yo estoy aquí como para defender a ese pequeño propietario, que en el fondo es mi cliente, pero creo que es un actor necesario para este mercado de la vivienda, ¿no? Si le das seguridad, el propietario va a estar ahí e igual a un buen precio y a un precio asequible. Igual no de vivienda social, pero sí de hecho, lo estamos viendo nosotros en Coruña, ¿no?, que ahora con la declaración de la zona de mercado residencial tensionado, pues hay gente que le dices, mira, pues tu tope tiene que ser este. Y dice, bueno, pues si encuentro un buen inquilino, adelante, ¿no? Un pouco... Vale. Vou aproveitar este micro. Eu creo que, efectivamente, a ver, hai unha dimensión do investimento que é a actividade comercial, que eu estou de acordo que non é incompatible con un modelo de vivenda moito máis rico e nutrido do que temos agora, que é basicamente monocultivo da vivenda en propiedade e das actividades derivadas desa, impulsadas desde o sector público. Como alternativa teríamos, por exemplo, efectivamente un ecosistema de políticas públicas con diferentes formas de tenza, incluindo a vivenda pública e a vivenda público-comunitaria e vivenda público-privada e outras fórmulas alternativas e intermedias. Nese marco, efectivamente, o investimento podería ser interesante incluso dentro das regras do xogo, que lle ofrecerían tamén aos inversores unha certa seguridade. Pero eu creo que tamén hai outra dimensión interesante, que é a da vivenda como investimento personal, é dicir, non como investimento financeiro, que é unha dimensión, sino como basicamente tratar de asegurarte a estabilidade, que ao final é o que nos importa a todos. Asegurarte a estabilidade de que dentro de 15 anos vas a seguir tendo un teito, non? E que podes desenvolver a túa vida. E eu creo que aquí sí que nos fallou o sistema, que nos tratou de convencer de que a vivenda en propiedade era a única forma de conseguir esa estabilidade e de invertir personalmente neso. Entón, efectivamente, o sistema empúxanos a esa dirección, pero hai alternativas. Non me gusta moito traer exemplos de fora, porque eu creo que en primeiro lugar o que temos é nós que innovar e nós que cambiar, pero bueno, traendo efectivamente exemplos de outros sitios, por exemplo, no modelo alemán, donde non existe unha dimensión de vivenda pública demasiado grande, o que sí que teño moi claro é que hai que asegurar vivenda para todo o mundo, e o mercado privado, que ten unha dimensión bastante importante, creo que anda cerca do 49%, ou por aí, máis ou menos a metade do stock, ten unhas regras diferentes das nosas, unhas regras que efectivamente permiten á xente que alugue, que participe dese mercado, ofrecerlle unha certa estabilidade. Entón, estou convencido de que efectivamente o sistema intentou nos empuxar a pensar que a propiedade era a única alternativa de invertir personalmente nun futuro estable, e tamén de que hai alternativas e formas de facer as cousas de outra maneira. Moitas gracias. Eu estou lembrando unha idea que comentaba Javier no libro, non lembro se ora na intervención, pero no libro sí, que as sociedades onde máis porcentaxe de rendistas hai, porque ven que é unha forma segura de investimento, son as sociedades tamén menos dinámicas a nivel económico e menos industriais.
por exemplo, Euskadi, Navarra e Cataluña son as sociedades onde máis porcentaxe do PIB é industrial. E no resto de España é máis esa parte do PIB é por turismo ou por rendas da capital inmobiliario, non? E eu penso que con eso se di todo, onde máis seguridade para... Bueno, máis seguridade. Onde máis vivenda pública hai, máis industria hai tamén, non? O sea, que eso está relacionado. O mellor, por exemplo, un vienés non ten esa necesidade de teño que invertir en vivenda. Non ten esa necesidade porque sabe que está asegurado un sitio onde vivir. Sabe que cando se xubile e a súa pensión sexa máis ou menos, non se vai ter que enfrontar a unha subida do alugueiro tremenda, non? Entón, aquí, ao final, investimos en vivenda porque temos que ter onde caer mortos, non? Tamén, cando non... Entón, se fosemos capaces de quitarnos da cabeza que hai que investir en vivenda porque hai que facelo porque sí, porque hai que vivir en algún sitio, se pudiéramos asegurar a xente un dereito a vivenda permanente, ao mellor se iríamos a unha mentalidade de investimento pois máis imaginativo, non? Fora de, non, pois capital a vivenda. E ao final iso repercutiría nunha economía máis dinámica onde o capital vai a proxectos que xeren valor, porque ao final a vivenda bueno, pois é un capital moi concreto que non xera máis valor do que ten, non? Inversión por medo, diríamos. Eu, a verdade, é unha pregunta moi interesante falar sempre de como o sistema vende certas ideas culturais. Nese sentido, non me atrevería a responder a se o rentismo popular acabou calando ou non. Sí que me atrevería a dicir que polo menos o que nos vendeu foi a idea de que non existen outros modelos. De que o modelo que temos que ter en canto a vivenda é que ti chegas a certa idade na que te deberías emancipar, que en España somos un dos países que máis tarde nos emancipamos, a todo hai que dicilo, e que ti deberías ter unha vivenda para ti, como moito para a túa familia, todo de maneira completamente individual. Todos aqueles modelos que promoven situacións de corte máis comunitario, situacións de cooperación, situacións nas que as persoas nos apoiamos entre nós, nas que hai certo grau de asociacionismo, de apoio mutuo, quedan completamente fora. Son modelos alternativos, modelos moi esporádicos, que haberá un por cidade como moito. E ao final acaba correndo. Ao final creo que o sistema nos vendeu esa idea de que a vivenda é algo puramente individual, algo casi individualista, e que constitúe parte esencial da personalidade e que nada máis o debería invadir. É o teu terreo persoal, é o teu castelo persoal. E a mí me parece un dos problemas máis importantes agora mesmo para innovar con respecto ás solucións que podemos dar á problemática de vivenda, esta inercia do sistema a ocultar modelos que poderían perfectamente darnos unha saída. Totalmente, non se fala destas alternativas, polo menos nos meus círculos nin se valoran, nin se coñecen, nin se contemplan. Bueno, pasamos á seguinte pregunta que vamos a intentar como un pouco... Falamos dunha crise puntual ou dunha necesidade dun cambio de modelo? Podemos responder brevemente, sei que é unha pregunta como un pouco boom, pero bueno. Bueno, yo creo que lo comentó también Javier en los datos, ¿no? Que realmente la crisis no es puntual porque vamos arrastrando. Entonces vamos arrastrando y si cada año se producen menos viviendas o se ponen en el mercado menos viviendas del número de hogares que hacemos, pues indudablemente esto no es puntual. Por eso necesitamos, no sé si es el cambio de modelo, pero desde luego el poner en marcha muchas cosas diferentes para ir atacando por diferentes sitios. Pero bueno, que es algo que viene, que lo tenemos porque lo venimos arrastrando y no hay perspectivas de que vaya a cambiar a corto. Por lo tanto, seguiremos hablando de esto, por desgracia, mucho tiempo. Sí, a modo galego respondo a esta pregunta, non con unha pregunta, pero con unha anécdota. Estando fora, tamén un pouco para falar un pouco de que en todas as casas se cocen fabas, non? Porque vas por aí e todas as cidades do mundo teñen a crise da vivenda. Entón pregúntenche se na túa cidade tamén hai unha crise da vivenda. Colaborando con colegas holandeses, irlandeses, británicos e de outros países nun congreso hai pouco, estábamos pensando nun título e entre as varias ideas, unha das ideas era o dereito á vivenda en tempos de crise. E acabamos estando de acordo, despois de moitas discusións, que a idea era en tempos de
crises, porque efectivamente é imposible, se tratamos de determinar temporalmente e contextualmente cal é a crise da vivenda. Cando acabou a crise da vivenda? Acabou a crise da vivenda? Cando empezou a crise da vivenda? Porque sabemos que hai un crash, hai un boom, hai un momento financeiro que podemos determinar, pero tamén existían crises da vivenda antes, había problemas e vai a seguir habendo problemas incluso se somos capaces de solucionar certas problemáticas. Entón, eu creo que obviamente aí xa vou no deixar para outras especialistas, pero efectivamente eu creo que estamos ante un fenómeno pois cíclico que ten pouco de crise puntual, bastante de estrutural e que se debe ao fundamentos e problemas fundamentais que temos que atallar e que temos que cambiar. Parte, eu creo, non creo que haxa unha fórmula máxica, efectivamente, pero parte das fórmulas para intentar reverter eses problemas e intentar, polo menos, pois, reducir eses impactos estaría, efectivamente, en deixar o monocultivo atrás e explorar outras políticas de vivenda. Redundar na idea de que xenuinamente ao que se precisa é o cambio de modelo, porque non vai haber unha solución permanente ao respecto e temos moi claro que os diferentes axentes, tanto institucionais como vencellados ao capital, non van estar constantemente pensando na crise da vivenda, na crise da vivenda, na crise da vivenda. Desconfiamos tanto do mercado como das institucións públicas para poder dar esa solución permanente. Por lo menos en Xuntanza pola Vivenda sempre secundamos o lema da desmercantilización da vivenda. Foi o lema que se levou para as manifestacións do 5 de abril, que se convocaron grazas a unha chea de asociacións veciñais e políticas que estiveron aí para poñer forzas, e secundamos completamente ese lema. Sabemos que perfectamente que as dinámicas do capital son complexas. Ben nolo demostrou Javier Burón con unha chea de termos que tamén me levou para casa para estudarme con respecto ao uso da vivenda como ben de mercado. E consideramos que a vivenda debería ser un dos primeirísimos bens que deberían sair desa dinámica, que deberían de ser completamente desmercantilizados. Son bens de primeirísima necesidade e son bens que condicionan a nosa humanidade. Así que o cambio de modelo é urxente e o noso obxectivo último. Dende logo non desquitamos por isto todas as colaboracións, tanto co público como co privado, dende logo. Sabemos que hai unha progresividade, como tamén dixo Javier, e o secundamos, pero o noso obxectivo último é conseguir que este sexa o primeiro ben da humanidade en ser desmercantilizado e o máis prioritario. Eu só iba a dicir o que se dixo de que un modelo que xera crises puntuais cada 5 anos pois non é un modelo que merece seguirse usando. Eu sí que me viña a cabeza pois as dúas últimas crises, a 2008 e esta, eu sempre reflexiono con que a partir de 2008, cando a xente era desafiuzada ou padecía problema de vivenda, nos medios víase empatía, cara esta xente, pobre xente que quedouse en casa. E agora que eu vexo, nós aquí todos máis ou menos temos conciencia do problema da vivenda, pero a nivel máis social depende. E a nivel mediático, as persoas que padecen crise de vivenda se presentan non como vítimas que merecen empatía, senón como delincuentes. Ou como perdedores, que non fixeron as cousas ben cando as tiñan que facer e iso ten moito que ver con a quen afectou aquela crise e a quen afecta ahora. Daquela afectaba aos propietarios. A xente que agora empeza a poder beneficiarse de novo da vivenda e nos está afectando a xente que non somos propietarios. Entón, é curioso como a nivel mediático temos un trato moi diferente en dúas crises puntuais parecidas pero diferentes. Pois sí, moitas grazas. Bueno, pasamos ao seguinte tema. Non sei se Javier queres intervenir de alguna maneira, que te tengo aí atrás e non te veo. Sí, telegráficamente. A ver, me parece súper interesante toda esta reflexión que estáis haciendo sobre cómo generar incentivos. O sea, primero, que no es un problema individual, tampoco es un problema moral, es un problema colectivo y sociopolítico, cómo decidimos organizar ciertas cosas. Pero bueno, dentro de esto habéis hecho muchos matices que son súper interesantes, como si hubiese más inversión industrial y menos inversión inmobiliaria no sería mejor. Si los propietarios individuales de vivienda tuviesen un comportamiento menos agresivo y más tranquilo,
como citaba Emma, nos iría mejor. Bueno, yo deciros que llevo 20 y tantos años en esto y yo sigo creyendo, creo en el palo y la zanahoria. Es decir, tiene que haber incentivos y tiene que haber penalizaciones. Pero también pongo encima y que nos faltan algunos incentivos. Por ejemplo, tenemos muchas bolsas de vivienda vacía públicas donde se da garantía a la propiedad de que va a recibir dinero y de vuelta a la vivienda en perfecto estado. Son programas más o menos extendidos. Eso está muy bien. Pero también digo que, por ejemplo, en mi tierra, que es el primero, es de 2003, Bisigune, tiene 8.000 viviendas y hay 150.000 viviendas de alquiler en Euskadi. Es decir, que son programas que todavía están teniendo poco uso. ¿Por qué? Pues porque la distancia con el mercado es muy grande y entonces hay mucha gente que no quiere ese rendimiento tranquilo y que prefiere cierto nivel de riesgo. Bueno, pasado cierto tiempo, igual como sociedad tenemos que decidir que igual no tiene que hacer todo el mundo ese juicio desde el punto de vista individual y entonces que tiene que haber un poco más de palo. Es decir, que queremos desincentivar ese tipo de inversión con ese diferencial tan grande de los alquileres respecto de los salarios y de los ingresos de los autónomos. Es decir, que sin dejar de creer en el palo y en la zanahoria, y por ejemplo alguna zanahoria nos falta, no tenemos una cosa como los franceses, la libreta A, que es un producto de inversión, es un producto financiero, es una cuenta corriente, donde tú metes dinero y ahorras y tienes unos rendimientos moderados, y ese dinero después el Estado lo utiliza para financiar proyectos públicos de vivienda. Pues bueno, estaría bien también que hubiese esa opción de inversión que te permiten no comprarte una vivienda, pero sí tener un dinero metido en algo que se utiliza en vivienda. Nos faltarán cosas, pero yo con los años cada vez estoy más convencido de que hay que poner todas las zanahorias que se puedan encima de la mesa, pero que hay que usar más palo, porque por sí mismo el mercado no se reconduce y no se reconduce tan fácilmente. Hay unas ciertas rigideces o incapacidades de modificar el rumbo y aunque no sea popular o suene muy intervencionista o parezca muy de izquierdas, bueno, es una autoprotección. O sea, nos estamos haciendo daño. Intentemos hacernos menos daño o no hacernos daño. Y yo creo que iremos viendo más palos por el camino, aunque no hay que perder de vista las zanahorias. Gracias, Javier. Bueno, pois vamos ao seguinte bloque, no que vamos a intentar falar de centralismo e as diferentes realidades territoriais. Esta imaxe nace de, bueno, que eu como vivo na Coruña, pois buscaba pisos en Coruña e compartía pisos que me parecían moi caros para o que é a Coruña. E recibía comentarios constantemente de eso non es nada, en Madrid es máis caro. Entonces escribí un pequeno texto como resposta xa para toda esta xente, que vos vou a ler, podes pasar a seguinte una chica da Coruña se queja de los altos precios de los alquileres en redes sociales. Recibe un comentario de alguien que vive en Madrid. Pues en Madrid es más caro, le dice. Una chica de Madrid se queja de los altos precios de los alquileres en redes sociales. Recibe un comentario de alguien que vive en Ginebra. Date una vuelta por Ginebra y luego hablamos, le dice. Una chica de Ginebra se queja de los altos precios de los alquileres en redes sociales. Recibe un comentario de alguien que vive en Nueva York. Por ese precio en Nueva York no te dan ni las gracias, le dice. Una chica en Nueva York se queja de los altos precios de los alquileres en redes sociales. Recibe un comentario de alguien que vive en Hong Kong. No sé de qué te quejas, le dice. Una chica en Hong Kong se queja de los altos precios de los alquileres en redes sociales. Recibe un comentario de alguien que vive en Madrid. En el vasto cosmos somos todos pequeños, pero también somos únicos, le dice. Hemos de ser conscientes de que somos un diminuto y frágil hogar flotante en el universo, añade. Pero yo te elijo a ti, tú puedes quejarte. Madrid. Bueno, pasamos a seguinte. E, bueno, vemos que o problema, pois, efectivamente, ocurre en Coruña, en Coristanco, a la onde busquemos hai un problema ca vivenda. A Coruña, la ciudad onde solo el 2% de los alquileres bajan de los 600 euros, cun soldo quen pode pagar un aluguer de 900. Seguinte. Los trasteros en Baleares, bueno, as sillas, que tamén están descentralizadas, pero teñen o problema que todos coñecemos. Los trasteros en Baleares son máis caros que los pisos en hasta 6 comunidades españolas. Siguiente. Una vivienda en la costa gallega cuesta hasta un 30% más que en la media del país. Non sei se Coruña está incluído como costa, si Labañou está incluído como costa, pero... Siguiente. El desequilibrio de la segunda vivienda en Galicia, del uso vacacional en la costa a las vacías en el interior. Tamén estaría ben falar aquí da diferencia entre costa, turismo, a España vaciada, Galicia vaciada e todo isto. Seguinte. Las inmobiliarias se quedan sin pisos para alquilar e vender en Lugo. Mirad o que dice este home. Comprei un piso pola mañá e pola tarde xa o tiño alugado. Eu me pregunto a nivel burocrático como é isto posible. Seguinte.
Vale, e isto é un comentario tipo de alguén que polo que se xa borrou porque despois se eliminou a conta, pero que me deixan continuamente en Instagram. Busca piso en Cuenca ou Soria, que están máis baratos. Yo non busco coches en concesionarios de alta gama porque non los puedo pagar. E isto é unha cousa que está establecida. E outro. Todos apiñados en Madrid. ¿Qué queréis? Iros a un pueblo que se está mucho mejor y más barato. ¿Qué necesidad de estar hacinados? Peor que los animales, ni una sola coma. Y le puse en gracias por la sugerencia, Ana, el mes que viene nos mudamos todos a Vimianzo. Siguiente. Y bueno, para falar un pouco desto. ¿Perdón? Sí. Ten sentido seguir asumindo que para traballar hai que marchar ás capitais ou é un modelo que xa non se sostén? Pois falando de ir a traballar ás capitais, eu creo que hai un fenómeno non menor de mocidade galega que vai vivir a Madrid a traballos pagados ben ou non tan ben, que os pais teñen que axudarlles co alugueiro ali en Madrid, e ao final iso é unha nova drenaxe de recursos de rendas das provincias, neste caso de Galiza, do noso país, ao capital en Madrid. O sea, é un círculo vicioso. E logo, dentro do de marchar ás capitais, tamén a nivel galego, por culpa de nula política de ordenación do territorio, de mobilidade, etc., tamén cada vez máis xente vive en Vigo, na Coruña, cada vez menos xente vive en Vimianzo, ou vive en sitios onde os galegos vivimos durante milenios. Somos un país con moita dispersión poboacional, onde había actividade económica, onde houbo sempre un tecido cultural, e iso se está matando tamén. Cada vez vivimos máis nas cidades, é certo, é un fenómeno global, claro que sí, pero tamén no noso país acentuado por un desmantelamento, eu creo que premeditado, por quitar servizos, quitar o ti vai facendo, non? O metemos un altri, ese tipo de políticas que son curtopracistas. Entón, a pregunta era... non, bueno, pois non ten sentido. Home, hai xente que ten que ir traballar, tamén se nos mete moito, isto xa máis cultural, psicolóxico, o de que marchar ás capitais é o éxito tamén, non? Ao final, os que nos quedamos somos un pouco os que non temos talento suficiente, anda que igual moita xente podemos decidir quedarnos para mellorar o que hai aquí. Entón, nada, quer dicir, é un fenómeno global. Se ti tes un traballo moi específico, pois teraste que ir a vivir a onde hai ese oferta de emprego, non? Pero non é un modelo que potenciar, nin desde logo un modelo sostible, claro. Vale, unha cousiña, contestamos todos o que queiramos decir sobre isto e despois creo que temos que decir algo de peche porque imos fatal de tempo. Vale, que temos todos moitos que decir. Gracias. Intentarei ser rápido, entón. A ver, sentidiño ás veces nos falta bastante porque eu, por exemplo, eu que son de Vigo, toda a miña vida en Vigo me dixeron marcha para Santiago que ali haberá traballo. E eu como, pero se é unha cidade máis pequena. Non é lógico como que aquí debería haber máis. Logo chegas a Santiago, estudas e che din, marcha para Vigo que ali haberá traballo. Ou marcha para Coruña que ali haberá máis traballo. E marchas a outra cidade e che din, marcha para Madrid que ali habrá máis traballo. E logo vas para Madrid e che din, es que en España non hai traballo, tes que marchar a Europa. E o mesmo texto que fixeches ti, é unha constante de nun sitio onde haberá máis xente ou onde supostamente hai máis riqueza, haberá máis traballo e polo tanto ti tes que ir porque se te quedas aquí te estás compracendo e tal. É unha constante cultural. Eu creo que a única forma de responder a isto e de intentar poñer unha contramedida é intentar explicarlle a xente que non deberíamos deixar de valorar tanto esa busca dunha calidade de vida baseada puramente no monetario, que moitas veces non se cumpre, porque irte a Nova York non te vai asegurar un soldo millor que o que ia ter en Vigo, en Lugo, en Vimianzo. Non te asegura, e hoxe en día menos. Temos que intentar convencer a xente de que a calidade de vida que de verdade nos aporta, eu como psicólogo podo dicilo, que a calidade de vida que de verdade nos aporta son todos os factores que temos ao noso redor que aportan esa calidade. Tamén é material, tamén é saber que cantidade de recursos monetarios están invirtindo no teu ambiente. Porque igual en Nova York
eu sinto que os recursos que están invirtindo no meu barrio son terríveis, que por moito a casa, diñeiro, coche que teña eu, se saio pola porta da miña casa e descubro unha rúa mal asfaltada, un hospital que non podo nin usar, unha comunidade completamente desfeita, a miña calidade de vida vai ser terrível, insisto, por moito coche casa que teña. Entón, esta dinámica moitas veces análoga co rural urbano nos acaba levando a unha crenza cultural e a un desprezo polo propio, pola propia cidade, polo propio barrio, que realmente pouco aporta ao noso arraigo e pouco aporta á nosa saúde mental. E o tema da vivenda solamente fai engadir máis, é dicir, é difícil atopar vivenda, así que vai a un sitio onde haxa máis vivenda, vas a Madrid, intenta atopar ti vivenda en Madrid. Entón, agora temos esta doble dicotomía e nos fala un pouco da hipocrisía do sistema, de como agora che din, no, queres vivir nunha vivenda boa e a pouco prezo, vai ao pobo. Ah, no, pero queres traballo? No, vai á cidade. En que quedamos? En que quedamos? Necesito un coche grande, claro, e gastarme un pastizal en gasolina para ir da vila á cidade todos os días. E solamente por un apunte rápido, eu creo que en Santiago temos moito que analizar porque somos unha cidade con dúas dinámicas moi claras, estudantes e turismo. Son dúas dinámicas que condicionan moitísimo o noso parque de vivenda e pouco se estudou, poucas conclusións se están sacando para todo o noso país, para toda Galiza, o que está pasando aquí, como os estudantes é un sector que basicamente colle vivenda de maneira moi esporádica e cun cambio moi radical e nos permite estudar dinámicas de vivenda, tanto de aluguer como de compra-venta, a un ritmo moi rápido, é como estudar a dinámica biolóxica en moscas da fruta que viven 24 horas. E o tema do turismo, aquí, vamos, temos historia de séculos e agora mesmo ten unha velocidade ao incremento do turismo en Santiago que tamén nos permite estudalo con unha rapidez impresionante. Pouco caso se lle está facendo as conclusións e as consecuencias que se están vendo nesta cidade. Javier, perdón, penso que Javier levantou a mano virtual. No la levanté, pero bueno, una sola palabra, industrializar. Cambia un millón de cosas, también estas. O sea, el matching trabajo-residencia no funciona igual. Tenemos tres Españas, la España del 30% del PIB de industrial, la del 20% o menos y la del 10% o menos. Saquemos conclusiones. Industrializar. ¿Es complicado? Claro que sí, porque hay que ser capaz de ser competitivo a nivel global. Pero los lugares de más del 30% del PIB industrial no son perfectos, pero no están perdiendo población. Igual tampoco atraen, pero no están perdiendo. Y en las ciudades se vive. Mejor, peor, unos mejor, otros peor, pero no hay este éxodo que estáis contando de gallegos y gallegas en Madrid, que bueno, pues es lo que es. Industrializar en casa, distribuir la planta industrial por todo el país y democratizar la economía, que haya capacidades para todos. No es sencillo hacerlo, pero si no nos lo proponemos, no lo haremos. Gracias. Nada, tamén brevemente, que efectivamente as tendencias de crecemento urbano e urbanización son globais, se cadra incluso comparativamente tampouco estamos volvendo á idea desa imaxe que decías tan mal como noutros sitios. Se miramos moitos outros países da contorna, a República de Irlanda, por exemplo, calquera cidade é un punto de commuting para Dublín, non? É unha cuestión que é moi necesario darlle unha resposta, pero eu creo que só por utilizar este tempo de maneira máis eficiente tamén é importante lembrar o que tú traías con esas noticias, de que non todo o problema da vivenda son dinámicas de tensión en determinados puntos ou de demanda e demais. Hai outras dinámicas especulativas por detrás que son precisamente o que fan que o mercado da vivenda, o mercado do solo, non sexa o mercado dos pantalóns ou o mercado dos libros, que é un mercado completamente distinto e que fai que efectivamente fora das grandes capitais tamén existen problemas e a xente cos salarios non se pode permitir unha vida digna porque ten que gastar en vivenda unha gran parte dos seus ingresos. Entón, eso tamén efectivamente é moi importante darlle unha volta. Vale. ¿Euma algo que aportar? Nada, un poco dar la razón, ¿no? En lo que comentaban ellos, ¿no? Que la gente siempre tiende a irse a la ciudad, pero luego las ciudades pues también acabamos volviéndonos un mercado tensionado, ¿no? Nosotros sí que realmente desde Agalín, de hecho, el primer artículo que venía ahí de La Voz de Galicia es un artículo nuestro, ¿no? O sea, de un informe que hacemos nosotros en la asociación sobre esa diferencia, ¿no? Entre los precios de los alquileres y los salarios, ¿no? Y qué alquileres quedan en las ciudades por menos de 600 euros. Y vamos
viendo la evolución de nuestro informe con el paso del tiempo y vemos que realmente pues que nos quedamos sin alquileres. También es verdad un poco lo que decíamos, ¿no? de la idiosincrasia de cada uno de los de cómo somos en Galicia, ¿no? Nosotros sí nos encontramos con mucha gente que nos quiere venir a comprar o alquilar a Galicia a poblaciones de 30.000 habitantes, que a día de hoy con la conectividad que tenemos para el teletrabajo son maravillosas. Por desgracia el cambio climático, o sea, por suerte nos beneficia, pero por desgracia cada vez tenemos mejor clima y sí estamos notando, nosotros nos vamos, pero hay mucha gente que está viniendo porque tenemos buen clima, quizá nos fallan las comunicaciones para esas poblaciones más pequeñas, pero sí que igual sí que se debería de poder incentivar el que esas poblaciones, vamos a volver a nombrar a Vimianzo, pobres, pero sí que es verdad que tenemos muchísimas poblaciones de costa en la que hay mucha vivienda vacacional o segunda residencia de gente más del interior de Galicia, pero que hay mucha gente que se quiere ya ir a vivir allí para todo el año, pues porque tenemos ya cada vez mejores comunicaciones, aunque pecamos en eso, pero sí que hay mucha gente que se quiere ya ir a vivir a poblaciones que no son Coruña, ni Vigo, ni Santiago, porque tienen todos los servicios y quizá todavía precios un poco más asequibles. Vale, moitas gracias. Creo que temos que rematar. Temos que rematar, pois sinto moito. Bueno, pois moitas gracias a todos polas vosas interesantísimas reflexións. Vou sacar titulares de todo para compartir en Instagram. E nada, moitas gracias a todos, de verdade.